os ollos. Doíanme todos os osos. Estaba deitada en riba de Ramón, ca miña cara no seu ombreiro, e aínda así notaba como se dormira en riba dunha rocha. Erguínme máis casa do que me deitara. O pescozo todo retorcido e non sentía nada, nin as pernas, nin o resto. E dormía. Parecía tranquilo e feliz demasiado tranquilo. Por un segundos naquela plácida mañá entrou meu pánico. E se dormir arriba dun do morto. Sí, seré egoísta, pero polo menos sincera que iso foi o primeiro que pensei. Sei que debín pensar, por Deus, que non estea morto. Que tamén o pensei, aínda que despois o primeiro foi o noxo de estar sobre un anaco de touciño pasado. Pero na miña defensa direi que só foron unhas mini milésimas de segundo, moi minis. Cando reaccionei, pasadas esas mini milésimas de segundo, apoiei a miña orella riba do seu peito e la texaba. Con pequeno soplo pareciume apreciar, pero facía bum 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 como un reloxo e respiraba. O peito inflábase e desinflábase armónicamente. E a barriga, aquela barriga cerveceira, tamén máis escandalosa que armónicamente, pero sí. Mirando para aquela balea que asomaba sobre a liña azul do horizonte, estaba eu toda concentrada cando el despertou. A placidez da súa cara esfumouse, deixando paso a queixomes varios, cousa que me consolou non só eu e a vella. Arguixou un pouco, incorporouse e mirou de redor. É o bosque? o extrañado. Ni reparara nel. Mirei tamén de redor e a espesura desaparecera. Quedaban algúnas árboles, máis ou menos as que había no antigo xardín. Nin tratei de aparentar que o sabía. Encollínme de ombreiros E aceptei a desaparición do bosque como unha verdade universal. Serán como esas flores que só abren de noite, dixen. Mirou-me sen convencemento. Parecía que non lle chegara a miña explicación, pero non dixo máis nada. Esperou uns minutos e erguiuse. Baixou ata a auga e lavou boa cara. Eu preferín esperar a meter menteira. A marea estaba chea e non había maneira de chegar á península sen mollarse. E cando el se decatou, tomou a cousa con máis calma. Sentamos un anaco, agardando a que collese azos para nadar os dous metros que nos separaban da beira. Case ata foron menos porque a marea baixara. En terra, pregunteille que íamos facer. Non lle sorprendiu que me incluísen a expresión. Imaginei que ele imaginou que non estaba disposta a ceder máis que aqueles millóns de euros que me roubaran. Imos falar co cómplice da túa funcionaria? Preguntei. Sí, dixo taxante. Mentras andábamos, chamou a concellala falando medio un clave. Se me a precisar permiso para dar o seguinte paso. Colgou. Parecía tranquilo e seguro. A ver si Ana, en serio, confiamos un noutro outro? Preguntou en serio. Dubidei, el falaba en serio e eu dubidaba en serio. A ver, non quería dicir iso. O que realmente quería dicir é, eh, podo confiar en ti. Preguntou tamén en serio. Tan en serio, dicía que me dou a risa. Bueno, é igual. Dixo apurando, paso falando só. É o único que teño, así que terei que apandar contigo. De todos os xeitos, é a única que sabe toda a historia, polo menos toda a que eu sei. Mirei no condescendente, que eu sabía toda a historia, toda a que ele sabía. Igual sí, pero a aquelas alturas era complicado de creer. Fixo un par de chamadas máis e despois fomos almorzar. Estivemos na cafetería ata que lle chegou unha mensaxe e arrancamos. Fomos a un descampado, non para desafogar, non... A pouco, chegou outro coche e parou a carón do noso. Del, saiu un home entrado en canas con pinta de miña xoia e mirada de dar pena. Ramón saiu e díxome que saíse con el se quería. Por suposto que quixen. Que? Díxolle Ramón o descoñecido. Nada, dixo outro. Nada non, dixo Ramón. Pois ti dirás, dixo outro. A piques estiven de volver para o coche porque os meus nervios non daban para tanto. Que, nada, nada, non pois ti dirás, que clase de conversa é esa? A ver, Argimiro, onde están as escrituras? Preguntou por fin Ramón. Cos outros maletín, xa o sabes, respondiu Argimiro. Ai, Ramón puxese serio. Pegou catro berros dos que pegaba a él cando se enfadaba. E o outro puxe selle máis cara da miña xoia. Case me dou pena. Pero a Ramón non. E dou un golpe no capó do coche. No do coche do tal Arjimiro. Non no do seu, por suposto. O pobre home botouse para atrás, temendo que despois da chapa lle tocase a él. Xorotxe polo que máis queiras, a boas horas ia estar eu aquí. Dixo finxindo sinceridade. Dixo entendía moito Ramón, calou no de seguido. Díxolle que estaba ali porque tiña que estar ali para facer a xogada e que non lle quentase máis a moral. O oh, home mirou o chan e cando ergueu a vista de novo volviu a dicirlle que non sabía das escrituras máis que que foran non dos maletins dos cartos, que se enganou, que era un pobre despistado, que vai a cabeciña tiña e seguiu cunha retaíla de argumentos autocompasivos que Ramón escoitou aspirando paciencia. Eu atendía con curiosidade, a min dábame pena. Non cría que se enganase, pero era unha posibilidade. Ramón volviu a erguer man. Para darlle o capó esperaba, porque non me apetecía recoñecer o Ramón violento. Pero ou Argimiro coñecía mellor camín, ou tiña algo que agachar, e tiña medo. Non, te non! Ten razón, non! teño o seu! teño o seu! Dixo poñendo as mans sobre a cara en actitude defensiva que dirían en CSI. Pois andando! Dixo Ramón sinalándolle o coche para que subise. Argimiro baixou as mans moi a modo, desconfiando de que fose unha manobra de despiste para pillalo desprevido e arrearlle unha boa hostia e non se convenciu ate que Ramón botou a andar e lle abriu a porta. Supoño que pensaría que o descampado non era o último que quería ver naquel amencer solleiro. No coche non falou. Estaba quieto como se estivese sentenciado e o cinto de seguridade fose a cadea. Ramón, que o sabía todo, foi cara a súa casa, aparcou e mirou a Arximiro. E aquí non, Preguntou con chulería. Arjimiro asentiu ca cabeza. Era un chaleado adosado de cor salmón estándar, con tendaldeses de encoller no porche. Tamén tardou a sair do coche. Estaba claro que non lle apetecía soltar a galiña, pero non lle quedaba outra. Ramón tiña aquela determinación na mirada que lle devolvía o encanto doutros tempos. Arjimiro era un funcionario dos funcionarios grises de toda a vida que entraran no corpo por o enchufe como debía ser tampouco tiña demasiadas aspiracións nunca se presentou en ningunha lista do partido por moito que lle insistiron nin participou en ningunha intriga por moi grande que fora a cantidade que lle escribiran no cheque era unha formiguinha forradora que se conformaba con traballar pouco Pasar moito tempo ca familia e ter un hobby non demasiado caro que lle permitira desconectar da familia e do traballo. Estaba curado de espanto e vi os viren canto lle preguntaban pola neta que era o seu orgullo e a causa principal de que lle escapasen a hora do café. E tamén o indicador de cando lle querían algo. É claro naqueles momentos turbulentos de maletíns e escrituras, era del do único que se fiaban. Levar a Llanos la fama de home íntegro, e, aínda que non o fixera con esa intención, ia lle sair máis rendable que todas as pequenas limosnas que usaban chamar sobornos que lle ofreceran nos seus anos de servizo. Tiña diante del, nun mesmo día, un camión cheo de euros e unhas escrituras que ian valer tanto ou máis que os euros. Ben sabía que os billetes levaban marca de auga, que tampouco era fecega o que tiñan nel, pero tamén sabía que apertarlle as carabillas a él sería admitir demasiado. Non as escrituras duvidou máis. Non lle viu a rendabilidade tan axiña. De feito, foi a súa muller por teléfono que enlle dixo que as collera, que nunca se sabía e que tampouco ocupaban sitio. Pensou que, como sempre, tiña razón, así que colliu unha daquelas carpetas que sobraran dunha subvención europea e gardou as escrituras. Os cartos metiunos nunha caixa de papel para reciclar uns centos de feixes. Comezou pola súa parte e despois puxese cos maletins que ian enterrar e a cada pouco ia a súa caixa de cartón despegaba a cinta de embalar gastada, ulía o aroma dos euros e sorría con malicia. Ninguén desconfiou del. Cando as concellalas lle preguntaron polas escrituras, puxo aquela cara dos lungs de non enterarse de nada e colouxes todo o que quixo. Cando viñeron polos maletins dos cartos, nin se molestaron en contalos, nin abrilos por seían baldeiros. Nese momento pensou que roubara pouco, pero tamén que había que ser prudente. E volviu poñe la cara de malicia. Durante moito tempo estivo indo ao traballo como a todos os días, sen alterar en nada a súa rutina, nin caer en luxos excesivos, nin darse a notar. Despois xubilouse, e perdiu o contacto ca xente do Concello e aproveitou para ir forxando o que sería o seu retiro nunha illa que marcaron no Caribe. Só quedaban uns poucos meses para que comezasen as obras e as escrituras valesen o futuro dos seus fillos, da súa neta e deles mesmos aínda que vivisen mil anos. Ni se puxo nervioso cando a concellala o chamou para dicirlle que non atoparan o maletín alón baixo ainda que lle sorprendiu que o localizasen e que se molestasen en buscalas. Pensaba él que non lles duraría o interese tanto tempo, que xa estarían entretidas con outras cousas. Simplemente dixo que tiñan que estar ou que as levara a outro. Pero de novo a súa muller estiva que saltaba e dixolle que fixese unhas copias por se chegaba o momento de confesar. As escrituras originais guardarás na carpeta onde guardaban a escritura do chalé, os papeis da illa, o libro de familia e algún apostal das Américas de algún tío díscolo. E ali seguirían mezcladas ca insignificancia familiar. As outras estaban na caixa forte que tiña de obra o chalé, xunto co reloxo de ouro de cando o xubilaron, o colar de pérolas e algúna que outra xoia da familia da muller. Arjimiro diantousenos, arrimou a un lado o tendal e abriu a porta con aquela parsimonia de funcionario e con aquel ánimo de miña xoia que me facía sentir algo de pena por él. O abrí la porta, asomou a súa muller en zapatillas mandil e con a cara de miña xoia como a de Arjimiro. Mirou-nos como se fósemos de facenda e agarrou o seu home polo brazo para dar azos. El acariñoulle a man e foi cara ao salón como o de ante o perigo. A muller quedou arrimada ao quicio da porta da cociña con aire afligido, véndonos ir detrás do seu home. No salón, díxonos que sentásemos. E mentras baixaba un cadro cun ramo de flores rosas, vermellas e azuis, a súa muller ofreciónos un café que rexeitamos. Ramón porque estaba entretido observando o seu home. Eu porque estaba entretida observando a Ramón. Sen dúbida os meus ollos recobraron o encanto do outro tempo. O cadro deixou a vista a caixa forte. Argimiro puxose diante para que non vísemos que números facían clic cando daba voltas a rodiña. Por fin, abriu unha esa con unha carpeta atada cun lazo granate. Puxo en enriba da mesa de centro, desatou o lazo e doulle a Ramón. Ramón revisou unha. Non porque desconfiase de Argimiro, tiña tanta fe na súa actitude de tipo duro de película que se lle pasara pola cabeza que o miña xoia nos estivesen ganando. Pero abriu unha, tocou o papel, revisou os cuños e os timbres das escrituras e puxa xa tras luz. Non sei moi ben para que, porque non tiñan marca de auga ni serigrafía. Miroume con satisfacción e atou o lazo granate de novo. Fíxolle un unha a Regimiro para darlle a conformidade e marchamos da casa. A Regimiro seguía mantendo aquela mirada de gatiño asustado que me conmovía. Íamos caladas, eu non falaba porque non tiña nada que dicir e Ramón non falaba porque ía tan cheo que non daba feito. Nos semáforos botaba un ollo ao asiento de atrás para asegurarse de que a carpeta estaba ali e sorría con satisfacción. Fomos ao seu hotel, aparcou no garaxe e subimos polo montacargas, que para ser un hotel tan fino xa podía ter algo máis oxeito. xeito. Non, é que o ascensor chega ao vestíbulo e non quero que nos vexan dixo Ramón. Non sei a que viña tanto segredo. A carpeta non levaba un letreiro grande e luminoso que puxera escrituras roubadas. Pero cada quen ten as súas paranoias. A miña era que non me fiaba del. Pero como tamén dixo, con iso xa contaba. El é máis seu. Tan pronto como entramos no cuarto, tirou as chaves na cama pechou as persianas, prendiu as luces. Sí, debiu facelo ao revés, pero era o seu cuarto e el decidía. Cando xa non entraba a luz do día, sentou na cama e abriu a carpeta. Era unha carpeta desas de acordeón que debía pesar moito, porque era gorda como un diccionario enciclopédico de páxinas ultrafinas. Estendeu parte das escrituras en riba da cama. Buscaba unhas en concreto. Eu sentei nunha cadeira que había preto da porta. Non sabía se achegarme e dado que el non me convidou e que en certos asuntos canto menos se saiba mellor, decidín que era mellor non facelo. Levoulle tempo lixilas que buscaba. Eran poucas, unhas vinte. Revisou nas de novo e deixou nas na mesiña de noite. Despois, colliu a carpeta, atou o lazo que a pechaba, erguiuse doume as escrituras que tiña arriba da mesiña e díxeme que llas gardara, que non as podía deixar no hotel. Daquela, amablemente, convidoume a sair o tempo que el marchaba levando consigo a carpeta gorda. Fíxome volver baixar polo montacargas e sair do garaxe a pé. A pé estaba apechado, gasolina sin plomo e a roda queimada. E si, sí, tiven que sair polo meu propio pé. Cando cheguei a casa, botei unha siesta. Doíame todo porque dormir á luz das estrelas pode ser moi romántico, pero malísimo para as cadris. Era de noite cando despertei, e todo estaba en silencio. Non tiña chamadas perdidas no teléfono, e nada que facer na axenda. Nada que facer, que a axenda eu non levaba. Taquela, pero pasalo tempo, mentras escoitaba as últimas novidades do corazón, collín as escrituras que me dera Ramón. Non me pareceron interesantes, eran locais do centro. Uns da antiga San Andrés, outros de preto das tendas centrais e algún na marina. Pero nin eran grandes superficies, nin os antigos propietarios tiñan nome recoñecido. nas ben, con calma por lle ver que tiña de interesante o tema. As follas estaban resecas, tiña que ir mollando o dedo a cada pouco para dar pasado as páxinas. Dome un pouco de noxo, porque sempre lembraba dúas cousas cando facía ese xesto. Unha o nome da Rosa. E a outra, sabe Dios onde andiveran aqueles papéis. No papel ia quedando a marca húmida do meu índice, e curiosamente o meu dedo ia collendo unha cor negra moi sospeitosa. Meleno, pensei. Non, iso sería azul. Imaginaba, porque nas pelis sempre aparecía azul. Mirei o papel, non sen certo pánico, e vin con máis tranquilidade que as letras estaban emborranadas, cousa boa desde o punto de vista da saúde, pero xa non me pareceu tan boa desde o punto de vista das escrituras. Como era posible que nunhas escrituras feitas con máquina de escribir daquelas que había antes que deixaban marca aínda sen tinta, daquelas que tiñan unha mesiña metálica de rodas espantosas e que pesaban un quintal, se borrasen as letras. Como era posible? Volví a mirar todas as páxinas. Naquel momento estaba máis preocupada por descubrir o misterio das letras borrosas que polas consecuencias de medio destruir as escrituras que Ramón tanto ansiaba. O papel parecía normal. Non olía nada raro. E a letra efectivamente parecía de máquina de escribir. Non había rayas negras preto da beira que delatasen unha fotocopia. E pouco máis podía facer, unha vía CSI pero tiña carencia de medios. Tan entretida estaba que nin o escoitei o que deberan ser os primeiros golpes de Ramón na porta. Digo, porque os que si escoitei eran moi violentos e a cara que tiña era de levar ali bastante tempo e de estar pensando que me fugara ao Caribe cas famosas escrituras. Que coño pasa? Ataquei a modo de defensa. Nada, dixo seco, nada, Intentou apartarme da porta para entrar. Eu non lle deixei. Que no hotel fixérame entrar polo montacargas e ia o facer sudar. Pouco. Porque de seco pasou a serio e de aí a unha expresión que non me gustou nada. Arredei a man e pasou todo eléctrico buscando as escrituras. Non mo dixo. Levaba o escrito na cara. Cando as viu estradas, miroume censurándome. E cando se decatou de que ademais de estradas estaban esborranchadas, o primeiro que fixo foi vir onda a min e mirar más mans. En min sería unha conducta moi deductiva. Nel era defecto profesional e falta de confianza. Comezou a berrar histérico, a pasear dun lado ao outro como se estivera de parto. Fixo aquela respiración relaxante que facía el para encharse de paciencia e volviu mirar as escrituras. Bueno, lense ben igual. Dixo por fin. Sí, lense, Dixen con retranca. El non se decatou da intención das miñas dúas palabras, pero insistín que se non é moi raro que se esborranchen as letras, que se serán auténticas, que se o miña xoia do Arjimiro empregará a táctica de dar pena dos vendedores ambulantes que se tal, que se outro, tardou en facerme caso, como se as miñas palabras lle retumbaran dentro da cabeza e o eco tardase en chegar. Cando chegou, erguiu a vista e miroume como se lle acabase de descubrir a cousa máis grande do mundo. Deixou as escrituras estradas como estaban, agarroume do brazo e corremos escaleiras abaixo. Ramón conducía como un psicópata rosmando polo baixo cousa do tipo de como se entera a concellar a ah, nai que o pariu voulle partir as pernas cajo no fillo de puta e así sucesivamente e sen interrupción ata que chegamos a casa do Argimiro eu descojonábame por dentro pero ven que non la xogaro a Argimiro dou un frenazo tan seco que casi salto a erva saiu correndo do coche sen esperar por min e lanzouse sobre a porta sen contemplacións Dou mil golpes na porta e cando cansou, é dicir, dúas milésimas de segundo despois de sair do coche, sacou de pistola e pegou dous tiros que me deixaron máis seca que o frenazo. Non, non é que os tiros nos pegase a min, pegou á fechadura. A porta abriuse tímida e a jimiro e a muller asomaron pola fiestra, abrazados un ou outro ca mesma cara de miñas xoias que tiñan anterior visita, e sen aparentar pánico polo que acababa de correr. Como se non escoitaran os disparos ou fose o máis natural do mundo. Ramón entrou e eu saín do coche, sen presa. Debín sair a correr en canto lle vin sacar a pistola para dicirlle que tivese algo de sentido, que non fixese tal. Vamos, para facelo entrar en razón. Pero no fondo estaba disfrutando co espectáculo e ao final, se Argimiro tibera o sangue frío de enganalo, que apandase cas consecuencias. E se Ramón o mataba, era grande demais para asumir as culpas. Cando cheguei dentro, o matrimonio choraba como no enterro da sardiña, moi alto pero sen sentimento. Ramón tiñou os ollos encendidos, apuntaba os pistola con pulso firme, parecía outra persoa, parecía unha película. Díxome que registrase todo ata atopar as escrituras. A mí non me gustou que me mandase, así que lle dixen que o fixese él, que eu non era a súa criada, que estaba moi subido o rapaz miroume cos seus ollos encendidos e apuntoume ca pistola. A min! A mirou desguello a porta, pero decatouse de que o estaba vendo e arrepentiuse. E Ramón tomou a mal que non me desmaiase ante a súa autoridade e encendiuse máis. Pero como viu que seguía sen facerme andar, puxo yo seguro a pistola e mirou a parelliña. Onde coño están? Berrou. Arjimiro mirou a súa muller e a súa muller a él, pero soltar non soltaron prenda, nin as súas miradas delataron o agocho. Pero pese a falta de colaboración xeral que había naquel salón, Ramón non desistiu. Achegouse con paso firme a unha figura que había no moble, colleu unha con decisión e tirou unha ochan chan facendo a anacos. Eles miráronse de novo, sen ceder. Daquela Ramón colleu outra que tiña pinta de ser máis cara que a anterior e o mesmo fin. E así fixo, con toda a decoración do moble de salón de clase media sen que o matrimonio se inmutase. Ata que abriu a porta cristalada e agarrou un plato cos bordes dourados e unhas finas flores azuis con follas verdes que formaba parte dunha baixela que ocupaba varios estantes. Non lle fixo falta nin acabar de poñer os dedos sobre a fina porcelana. A muller tirouse os pés en sentido figurado, e suplicoulle que non o tirase. Ramón fixo que pasaba dela e sacou o prato do seu sitio. Erguiu no facendo que collía forza e mirou a Argimiro. Argimiro mirou a súa muller que agora choraba en serio, en serio de verdade, con desesperación desesperada. En un segundo, Ramón tiña as escrituras na man no sitio do prato de porcelana. Ramón soltou o prato porque quería collelo feixe de escrituras cas dúas mans para asegurarse de que non o puteaban. Sentou no sofá e abriu a carpeta. Mirou unha a unha todas as escrituras. Esta vez fixo unha análise máis pormenorizada. Non para verificar a autenticidade que dixo tiña tanta idea como a min, é dicir, ninguna. Senón para analizar as reaccións da parelliña. A muller seguía chorando desesperada mirando os pratos da estantería. E o home estaba a consolando. Ningúna simple mirada a Ramón. Ningúna agardando pola bendición. Ningúna de... Está colando. Nada. O único que lles preocupaba era volver poñelo o plato na mesma posición na que estivera uns minutos antes daquel desafortunado suceso que lles gustaría esquecer. Ramón quedou conforme e marchou, sen dicirme o clásico, veña, nin nada. El saiu e eu detrás porque ali non facía nada. Entrou no coche e acendiu no ainda sen esperar a terme dentro. Dei aberto a porta antes de que o coche botase a andar e tirei-me enriba do asiento, mellordito, dito, enriba da carpeta das escrituras. Ese foi o gran erro de Ramón. Mellordito! ese eses foron os dous grandes erros de Ramón. O de pasar de min e o de deixar as escrituras ao meu alcance. A verdade é que non tiña pensado facer nada con elas. Des que deixei o traballo, tiña un certo nivel de alerxia aos papéis, aos contratos, ás escrituras. E a calquera cousa que deixase claro e manifesto unha vontade de compromiso. Pero cabreoume, non escordei un peo a entrar no coche de milagre. E iso había que pagalo. Quén pensaba el que era? Puxen o cinto a toda presa e despois fun tirando de la modo para poder erguerme da bondo para coller la carpeta. E unha vez ativen sobre xeonllos, sentín que o poder me chamaba, que me cegaba. Ramón estaba demasiado concentrado pisando o acelerador para decatarse do que estaba facendo. Abrín a carpeta con moito cuidado, Non quería facer ningún movimento brusco que delatase a miña traición. Sen chegar a abrir de toda a carpeta, fun mirando nomes e enderezos. Só so collín tres. Non estaba segura de cales coller a Gamonda outra vez. Só so sabía que non era ninguna daquelas tres. Quería ganar tempo. Se collía alguna das que lle interesaban, descubriríame antes. E ao final, con tres ben situadas, podía facer un bon negocio. Saqueinas con moito cuidado. E aí atopei o primeiro inconvinte. Sabía eu que dos papéis era o rollo. Se fos un CD ou unha memoria, tiña ben onde agochala. Pero as escrituras foron un pouco máis difíciles. Nun primeiro momento, agacheinas debaixo da carpeta á espera de que me viñese unha idea luminosa que tardou. Cando o coche parou, estábamos diante da casa de Andrés. Sorprendiume porque pensaba que o das escrituras era un negocio particular e independente do dos maletines. Ramón parou, apagou o coche, puxo o freo de man e a marcha e todo o repertorio. Saiu do coche e marchou, ignorándome de novo. Nesa ocasión non me enfadei, incluso me fixen a sueca para ganar tempo e agachar o meu pequeno tesouro durante a súa ausencia. De súpeto volviu E casi me pillan as patacas. Veño agora, non te preocupes. Dixo con urgencia. Respondínlle que non ca cabeza, ponendo unha cara de inocente, que se non tibera tanta presa ben vería que era falsa. Pero a súa visita inesperada serviume para andar con máis coidado. Agardei a que entrara no edificio, sen apartar a vista do portal, e busquei onde agachar as miñas escrituras que eran miñas e moi miñas. Revolvín na guanteira, nos petos das portas, por todas partes, e non había nada que me poidese servir. Así que botei manda a chaqueta que había no xento de atrás. Era de Ramón. Olía a unha mezcla de tabaco, alcohol e colonia de marca. Puxena e iso que facía calor. Descosín o forro á altura do sobrazo, só un pouco, o suficiente para que entrasen as escrituras enrolladas. Entraron e despois estriqueinas. A verdade é que a chaqueta quedaba algo rígida, pero non se notaba demasiado. Hagas que alguén me apertase, claro. Volvín a a carpeta e ensaiei a postura máis natural para cando chegase Ramón. A excusa máis lógica para coller a chaqueta. E, sobre todo, para levar a posta. Entrou ca mesma enerxía ca que saíra. Sentou e arrancou sen decir nada. Miroume e puxou unha cara rara, pero non dixo nada. Aonde imos? Preguntei. O descampado. Dixo sen sacar a vista da estrada. Como soaba iso nun sol por? O descampado. Bueno, podía soar moi sexual ou moi terrorífico. Naquel momento, seguramente polo influxo da colonia de marca, pensei no polo lado sexual. Si, sí, si. Sí. Estaba toda concentrada no tema, a verdade? Tes frío? Preguntou. Non, non. Dixen sen perder a concentración. Frío, que ia ter. Facía calor de bran. O sol pegaba de fronte. O coche non tiña aire acondicionado. E as ventanillas estaban pechadas. E non esquezamos que levaba posta unha chaqueta de traxe. Sumado todo iso, a calor propia dos pensamentos impuros. E a chaqueta insistiu. Que chaqueta? Eu o meu. A que levas posta? Dixo con ton doce, porque puxeche la chaqueta se non tas frío. Ai, a sorprendida fun eu. Esperaba que lle parecese mal que invadís a súa chaqueta sen permiso. Pero o ton da súa voz non parecía ir por aí. Non, si, sí, antes tiña. Debíume colle o frío xa sabes de estar parada. Argumentei torpemente tratando de tapar uns buracos polos que corría a hogar a udales. Se che molesta, quítua. Non, non, para nada, é que... E non dixo máis. Non dixo máis ata chegar o descampado. Mirou o reloxo e collou a carpeta que continha as escrituras, sen mirarme. abriu una e, como fixera antes, estendeu unas todas para seleccionar aquelas que lle interesaban. Esta vez, en lugar de tiralas na cama, foi-me estirando arriba de min a verdade é que ás veces conseguía facerme invisible. Sí, movíase con rapidez, mirando o reloxo a cada pouco. Cando tivo as escrituras que quería, volviu guardar as outras, atou a toa carpeta e mirando o reloxo de novo, respirou con alivio. Así que ias vas de verdade, dixen. Claro que esperabas, dixo el. Que quedases con todo, respondín. Que pasa, Nunca escoitaches iso de que a avaricia rampe o saco? Dixo sorrindo. Non me compensa traicionala. Traicionala de todo que derás dicir. Correxín, facendo referencia ás escrituras que sacara do montón. Estas forman parte do trato. Dixo el. Claro, por iso as sacas antes de que chas de a ela, para forrarlle traballo. Soltei con malicia. Claro, respondiu el sorrindo tamén con malicia. A pouco, chegou o coche oficial e Ramón baixou ca carpeta e doulla a concellada. Eu sentí un gran alivio, porque deixou a porta aberta e facía corrente. Despois, cando sacase a chaqueta, xa non uliría a tabaco, a alcohol e colonia de marca. Había ulir a deshidratación de xiana. E ainda non entendo como a él non lle extrañou o velo regueiros de suor que me corrían pola cara abaixo. Despediose cun apertón de mans. A muller collía a carpeta con inseguridade, con certa desconfianza, diría eu. Non tiña a mesma cara de satisfacción da outra vez. Serán auténticas. Parecía pasarlle pola cabeza. Imos a túa casa, dixo Ramón con decisión cando volvió ao coche. E iso? Preguntei. E iso nada, teremos que ir a algures, digo eu, ou queres andar dando voltas todo o día. Esta vez dixo o borde. De camiño non falou, pero conducía con máis tranquilidade. Por que esas escrituras en concreto? Preguntei. El conducía. Pensei que o das escrituras era un negocio teu particular. Non dicías que tanto necesitabas alguén en quen confiar? Seguín falando. El conducía. Sandra está a na nada de Andrés. El conducía. Eu parei de falar, porque a piques estiven de confesarlle que lle roubara tres escrituras con tal de que dixese algo. Estábame poñendo nerviosa. Ni sequera respiraba perdendo a paciencia como a sempre que o poñía de malas. De repente parou. Aparcou en dobre fila e miroume. Saca a chaqueta. Ordeou. Que? Dixen con voz de pito, tratando de non delatarme máis do que a miña voz fixera. É imposible que non teñas calor, está suando. Eu estou suando, saca a chaqueta. Volviu a ordear con ton firme. Pero... Dixen sen que me saíse ninguna excusa, porque suar suaba como antes dun anuncio de desodorante. Mirábame serio. Eu non sabía que facer. Tampouco é que me importase moito que me descubrise. Ben sabía el que por moi pouco de fiar que fose era o mellor que tiña. Eso me dixera. E de calquera xeito, ben merecía aquela pequena ración de beneficio. Saiu do coche e respirou fondo. Dou a volta de redor e veu polo meu lado. Abriu a porta e dixo. Estás me poñendo cachondo caputa chaqueta. Saca dunha vez saquei na, é tanto que a saquei. Se fose lista non o faría, aproveitaría a ocasión, pero parecía tan afectado e tan sincero que o fixen. Deilla, el colle una e foi para o seu lado, tirou na no asiento de atrás, sentou e arrancou de novo. Gracias, dixo superando o agobio. Eu miraba para outro lado para que non me vise sorrindo. Despois de todo, ainda tiñou meu aquel ou era tonta de remate e devolver allá as escrituras poñe o poñer resistencia. Ao final, el, cachondo, poñíase con calquera cousa, xa tiña que estar afeito. Por que lle ia causar tanta angustia? Mireino, mireino fixamente, moi fixamente. El volviu parar. Está ben, dixo estricando o brazo cara ao asiento de atrás, collendo a chaqueta e tirándoma. Non sei para que che dixen nada, tampouco para tanto. Non a puxen porque arrancou e aquel cinto de seguridade que parecía un adival non daba marxe para tanta maniobra, pero agarrei na se a miña vida dependese dela. El non dixo nada até chegar a miña casa e eu tive a precaución de non abrir a boca ata ter a borrecao escrituras. Sentou no sofá. Estirou os brazos todo ao longo do respaldo e relaxouse. Esperou un momento, colliu o mando, prendiu a tele e estirou os pés en riba da mesiña de centro. Como se estivese na súa casa. Importaríame se non tivese a urxencia de ir ao cuarto de baño para sacar as escrituras do forro da chaqueta e deixalas nalgún agocho ingenioso. Dentro do cuarto de baño, a imaginación non podía correr moito, porque non é que tivese unha trampilla segreda nin nada. Tratei de enroscalas dentro do forro para conseguir sacalas polo buraco de entrada, cousa que resultou complicada e mesmo estiven a punto de descoser todo o forro do tal o buraco viase de todos os xeitos. Deixei nas debaixo do armario. Non era demasiado corrente, pero era o que había. Lavei a cara e botei algo de colonia a chaqueta para que non ulise demasiado mal e saín poñer no seu sitio a aquel intruso. Non te poñas tan cómodo que non estás na túa casa, dixen dándolle a chaqueta. El colle una e puxo a no brazo do sofá, sen darlle máis importancia. Saco os pés da mesa, dixen de novo. Sacou os pés e seguiu vendo a tele. Eu sentei no outro lado do sofá. El miroume e dou uns golpes ao seu carón para que me achegase estaba raro, dábame medo. Seguía pensando que sabía das escrituras que lle roubara e estaba disimulando para pillarme polo pescozo e esganarme hasta que confesase. Volví dar uns golpes para que me achegase. A segunda vez non me dou medo, pero quen pensaba que era eu, un can. Miroume. Xa estás mellor? Preguntou. Preguntaba o de borrollo, ou iso parecía non chiule a colonia? Ou a iso que se lle parece que usas ti? Preguntou aparentemente sen maldade. Claro que a min non me fixo gracia, era de garrafón, sí, pero unha chega tan de chega, e ulir, ulía ben. Dou voltas de redor ata localizado o ulido, sen incomprensiblemente dar ca chaqueta que tiña pegadinha a él. E como non pareciu dar atopado a fonte do aroma, achegouse a min. Esti, deduciu, imposible, era a chaqueta. Non, dixen. Achegouse máis para, según el, comprobalo, pero ademais de achegarse co nariz, fixo ca boca. Co que igual o de que se puxera cachondo ca chaqueta non o dixera por descubrir que lle roubara escrituras. E a verdade é que debía ser contagioso, porque conforme ía percorrendo o pescozo, a mí subíame moito a temperatura, pero que moito, moito. Conforme ía baixando, caro ombreiro e a súa man ía desabotoando a blusa, eu íame abandoando a unha sensación de placer que había tempo que non experimentaba. E sen pretendelo, as miñas mans estaban lle sacando a camisa, desabrochando o cinto nunha coreografía cómplice que acabou no chan. O meu corazón atixaba con forza e unha certa sensación de desacougo invadiume. O gallá fose como con calquera guapo deses que tan poucas veces pasaban pola miña vida. Pois non! Miraba o deitado no chan, case dormido, e só tiña ganas de abrazalo e dicirlle que non podía vivir sen él e todo iso que sabía perfectamente que era unha tontería porque en dous minutos xa non o soportaba. Que vas facer ca tua vida? Preguntou Ramón mirándome. Ala, Xa pasaron os dous minutos, non lle respondín, nin o mirei. Se me cabreaba, igual intentaba aproveitarme da súa obvia vulnerabilidade e tampouco era o meu estilo caer tan baixo. En que vas gastar os cartos? Insistiu. Respirei. Polo menos non ia polo camiño do sermón de que vida tan perdida levas. Eu estou pensando en volver. Seguiu falando tirado boca arriba e mirándome. Volver, volver. Pero non sei se estou preparado. Non estaba. Ainda andaba ca tontería da adolescencia. E en canto se reencontrase con todas as ex e as novas que se convertisen en ex tamén, volvería a sentir claustrofobia e marcharía. Todo está tan distinto, tan raro. É como comezar de novo, gústame. Gustasme ti, pero... Pero non sabes canto che durará a novidade, non? Dixen por abreviar. E por fin dou a volta cara a min e miroume con dozura, sen ofenderse. Si, sí, xusto. Non sei se é adrenalina ou se é de verdade, confesou. É adrenalina, dixen. E mal que me pesase, asentiu coa cabeza. Ao final era unha desculpa, un sustitutivo do clásico. Isto foi o que foi, non vaias creer que hai algo máis. Pero con algo máis de clase. Xiana, que faz no chan? Vaite collelo frío, tápate. Dixo Sandra con voz doce. Vina coman un soño, non querendo despertar. Cansa e cos cadris desfeitos. Ela chegoume a manta do sofá e tapoume. Ou oh, iso me pareciu que facía. Eu loitaba cos ollos para que non pechasen, pero a verdade é que sen moito entusiasmo, e sen moito éxito. Xiana, desperta, dixo de novo Sandro o meu carón. E despertei tan ancha como eu era, sen moitas ganas e cunha alegría soterrada por atopar de novo a Sandra tan ben, tan tranquila e, sobre todo, tan viva. Ela mirábame dun xeito extraño, como querendo dicir algo sen poder. Non facía máis que mirar a la manta que me puxera por riba e detrás de min. Cando cansou de que non lle entendera as señas, colleume a cara cas mans e doume a volta para que vise que detrás de min estaba Paco, Alberto, Andrés, Alicia e como non, salva, partíndose de risa. Tapeime a xiña, aguantei a vergoña como puiden e fun andando cara a miña habitación toda digna e sen decir ninguna palabra. Vestínme, ainda que por moito que o intentei, Non dei quitado a sensación de despido que me deixara despertar diante de tanta xente. E por fin, saínda a la cara. Seguía notando as miradas de cachondeo. Claro que ben podía ser percepción miña. Ramón, non estaba contigo, soltou Andrés. Nin me lembraba del. Convertera nun costume o de deixarme tirada mentras so estaba inconsciente, tipo príncipe azul ao revés. En lugar de virme despertar, aproveitaba que dormía para fuxir. Nunca hai un caspian cando fai falta. Pensei que estaría aquí. Vese que conseguiu o que quería e xa non lle faz falta. Dixo sen compaixón. E non sei se se referió ao revolcón ou ás escrituras ou ás dúas cousas. O caso é que o moi cabrón tiña razón. Non che dixo onde ía? Preguntou Alberto. Pois non, non mo dixo respondín por fin. E vos que facedes aquí non estaba des desaparecidos? Desaparecidos? Preguntou Sandra alarmada. Si, sí, chameite mil veces e non respondías. Non sabía onde estabas, nin salva tampouco. Dixen. Sandra mirou a Paco con ollos enfadados, cousa que disipou todas as dúbidas sobre a súa implicación no que fose que estaba ocorrendo. Paco encolliuse de ombreiros E Alicia parecía disfrutar co enfrontamento dos osos amorosos. Miraba con ollos cómplices a Andrés e agarrou uno polo brazo, non fose que lle escapase. Ves, iso tiña que aprendelo, porque a min escapabanme sempre. Salva miroume non querendo que o metese no fregado, como se non fose con el? E comezamos unha discusión de «Eu non dixen, dixetes tal, foches ti, que había a ser?» a que se apuntou todo o mundo que nos levou un bo anaco e que non tiña traza de rematar se de súpeto non escoitásemos un golpe tremendo na porta e pasos firmes que se chegaban cara a nos. Dei a volta esperanzada, pensando que era Ramón que volvera. O resto mirou por ver can era e incluso houbo que embotou a man o nocello ou o sobrazo, buscando sabe Deus que. Non era Ramón, era Carlos entrando histérico, tipo Hulk, todo descamisado. Onde está a pasta? Verrou como se nos estivese atracando. Andrés colliu a man de Alicia e soltou unha do seu brazo, puxose diante dela e despois diante de todas facendo de escudo humano, plantándolle cara a Carlos, que non era moi difícil, porque en canto viu que había tanta xente mirando, acojonouse, disimulou, pero notouselle na cara e nas veces que miraba para atrás Imagino que temendo que entrase alguén e o pillase por sorpresa. De calquera xeito, Andrés cumpriu co seu papel de macho man diante de Alicia, que era a única que lle prestaba atención. Sandra, salva e máis eu, aproveitamos para dicirnos catro cousas polo baixo. O típico. Eu non sabía, eu non quería. Bo, que máis dá? Tanto ten. Que facemos con estes? Que sabedes? E os cartos? Carlos repetiu varias veces que quería os cartos que o seu sogro lle dixera que os tiñamos nós e que os quería. Andrés, axudado de Alberto, trataron de convencelo con estrategias de negociación baratas, tendo sempre claro que Carlos non empuñaba arma alguna, nin metía medo. De calquera xeito, conseguiron calmalo e convencelo de que os cartos seguían no fondo. Eu botei un sorriso retranqueiro cando escoitei semellante cousa, e Carlos veu cara nós ti sabes onde están? Preguntou. Dixenlle que non, é máis era certo, pero que sabía que os tiñan eles. Non sabía onde, pero que si sí, os tiñan seguro, segurísimo. Miráronme mal todas, incluídas Sandra e Salva. Que si, sí, que os levaron eles, repetín. Sandra mirou suspicaz a Paco de novo e outra vez aquela mirada en Alicia que sí, que xa me cantou a moral. Non, se a idea foi de Ramón, é deses dous. Dixen, sinalando a Andrés e a Alberto. Sandra respirou aliviada e aínda máis Paco. Nos non temos nada, aprouse a dicir Andrés. Non, non, corroborou Alberto. Pero sabedes onde están, dixen. Miráronme asasinándome. E iso verdade, sabedelo, preguntou o histérico. Andrés miraba a Alicia pedíndolle que intervise, que fixese algo, pero ela, como boa nena rica consentida, esperaba que el yo solucionase e non dou nin chío. Bueno, e se o sabemos que, que che temos que contar a ti, nin a vos. Dixo Andrés mirándonos con desprezo. Carlos era un miña xoia, pero tiño seu orgullo, e non lle gustaba nada o arrimada que andaba a Alicia a aquel que lle falaba tanteso e non lle parecía mal porque durante o cese temporal da convivencia se decatase do que a necesitaba e do namorado que estaba. Non! Era porque el non tiña a quen arrimarse para poñerlle os dentes longos e que vise o que perdero o deixalo. Miraba a Sandra desguello a ver se había sorte, pero non atopou a chispa aquela do primeiro día, aquela de cando a Sandra lle parecera un señorito dos finos. E como a toda a miña xolla cheo de orgullo enfurruñado e sen moito que perder, fixo un movimento rápido a parte de atrás do cinto que foi case acompañado ao instante polo mesmo movimento automático caroxeón e o sobrazo de Andrés, Alberto e Paco. Carlos foi máis rápido. En un pestanexo tiñamos un canón grande como a Argentina apuntándonos. Sí, a todas a un tempo. E que xera era van grande. Salva e mais eu mirámonos aguantando a risa maliciosa que esbaraba entre dentes. E que era grande demais, nin Freud nin hostias, era demasiado grande. Sandra mirábanos ca súa inocencia allé a nosa pérfida deducción. Paco miraba a Sandra e a Carlos, o que se vía de Carlos detrás do canón. Pero non era un mirar de celos, senón de preocupación. Case me atrevo a dicir que estivo a piques de poñerse en plan escudo humano como Andrés ao principio. E digo ao principio, porque unha vez houve unha pistola polo medio, foronse as ganas de defendernos. Quero os cartos xa, berrou Carlos de súpeto. E a nos case nos dá. Fixerase un silencio tenso á espera de que pasase algo, ainda que realmente non estábamos preparadas para que pasase. Ti, dixo apuntando a Andrés, ergue as mans, e vas tamén, ordeoulle xa Paco e Alberto. Alicia mantiñase a marxe, Como a se a historia non fora con ela? nin mostraba extrañeza polo comportamento do que ata había uns días fora o seu pacífico home. Unha vez os tres homes da casa ergueron as mans, rendéndose ante un neno rico rematado que non tiña nin idea de nada, Carlos exixiulle que lle dixeran onde estaban os cartos. Eles resistíronse durante uns segundos, o tempo que lle levou a Carlos tirando seguro cara atrás. Dixeronlle ata as coordenadas en clave binaria do sitio, a clave en clave da porta de seguridade e os dos marcadores do ADN do guarda que custodiaba o tesouro. Carlos, aínda que a tontería e todo, tivo esa agudeza de abogado de non fiarse nin da súa sombra e colliu a Andrés polo pescozo, con esa maneira de collar polo pescozo que inmobiliza e botaron a andar. Antes de sair pola porta, deixou dito que non o seguíramos se valorábamos en algo a vida do noso amigo. Si, sí, ben, un pequeno erro de principiante que lle pedides. A salva e máis a min faltou unos tempo para correr detrás deles. Non pensedes mal de nós. o resto tampouco tratou de impedírnolo. Baixamos mantendo a distancia, para non cortar o rollo de malo de película a Carlos, que non estaba facendo mal de todo, e Andrés ben o merecía. Ian cara ao sitio dos helicópteros, pero tardamos en decatarnos porque entraron por Santa Cristina. Diante do garda foi Andrés o que falou. Nos tiñamos a sorte de que salva retozara cun daqueles uniformes unhas noites antes. Soltoulle un rollo pobre home sobre o outro home que ben se notaba que non quería escoitar, pero que aguantou por educación e deixou nos pasar por non seguir aturándonos. Cando entramos vimos a Andrés quedo, con expresión tranquila, mellor dito, inexpresivo, sen intención. Diante dele estaba Carlos, paseando en quedo, con paso rápido e volta curta. Detrás deles había unha xaula industrial chea dos nosos maletíns, o noso tesouro. Sorprendiume a escena. Esperaba ver a Carlos dando chimpos de alegría, abrindo os maletíns histérico, lanzando billetes ao aire e berrando, rico, rico, son rico. Pero non, estaba preocupado. Ni se decatou de que estábamos ali. Tampouco é que entrásemos audando, pero algún ruido fixéramos. Carlos mirou o reloxo e comezou a suar. Deus, que fago! Dixo apartando o pelo da cara e mirando para o teito. Que fago! Berrou. Colle los cartos a botar a correr. Dixen ya salvo en voz baixa. El riu ampliamente e desta sí que nos descubriu. Tan apampado non estaba. Que facedes aquí? Dixen vos que se miñades o mataba. Verou Carlos indo carandres ca a pistola na man. Ai, pero é que a nos é, se danos igual. Dixen, Fallo o que queiras. Mirou-nos escandalizado, como se non tivésemos sentimentos. El a nos. El que nos apuntou cunha pistola que parecía o canon excesivo dun buque de guerra. Pois pues os cartos son meus, advertiu. Pois non te vemos con moitas ganas, dálle demasiadas voltas. Dixo Salva. Non teño tempo, que fago, non teño tempo. Lamentou. Pero que apuro tes? Dixo Salva con malicia. Que? Non teño tempo para tonterías. Respondiu Carlos serio. E tan serio se puxo que esqueciu que levaba unha pistola e que tiña Andrés acojonado e sobre todo cabreado detrás dele. Andrés fixo o típico que se fai nestes casos. Botar a correr e sair da liña de tiro antes que puido, deixándonos a merced do psicópata aquel. Carlos nin se decatou. El non paraba de mirar o reloxo e dicir non queda tempo, non queda tempo. Pois se tan pouco tempo tes, deberías comezar a coller os cartos, son moitos, dixen. Onde están? Preguntou Carlos volvéndose cara onde debería estar Andrés sorprendióse de non velo ali, pero seguiu dando voltas a ver se alguén lle daba razón de onde estaban os cartos. Daquela, escoitaronse pasos a a fondo dun corredor escuro e comezou a andar, e nos detrás del, por ver se apañábamos algo, sen reparar no que nos podía estar agardando naquela escuridade. Carlos camiñaba decidido, nervioso e correloxe na idea. Salvaría porque era a primeira vez que o vía nervioso. Sempre era el quen o tranquilizaba. E Salva tiña que aguantar aqueles tópicos de «Todo vai sair ben». Nos íamos detrás sen decatarnos de que estaba cada vez máis escuro, de que non sabíamos o que había ali dentro e de que xa non sabíamos por onde había que sair. Salva estaba máis tranquilo. Notábase que o rollo que segurata daba os seus froitos. Seguimos andando ata que se nos apareció Andrés diante cortándonos o paso encabezando un pequeno escuadrón de cachimáns que nos dilataron a pupila. A Carlos igual non, non era o seu tema. Aproveitamos que estábamos a uns pasos de Carlos para dar a volta e non porque nos desagradase o que nos esperaba diante, era máis por previr e por non esgotar todas as posibilidades de arrepañar algo. Pero nin oportunidade tivemos de dubidar por caldos andares queríamos ir. Non, non, dixo aquel home. Ai, que tiños, ningún movimento. Pero non non lo dixo a só. Andrés puxo cara de sorpresa e Carlos de desesperación. E tanto un como outro tiñan cara de medo. Sí, medo. E iso que o homes o traía dous canda el, que tiñan unha barriga que parecía que ia andar a luz a trillizos e fazulas de colesterol. Canto coñecido por aquí, cría carvos, dixo o homen. Non sei, dixo Andrés. Carlos baixou a cabeza e tirou a pistola a un lado. Dou igual, porque a ninguén lle importou o máis mínimo. O home da barriga e cara de colesterol mandou unos a rimarnos a onde estábamos de seguridade, detrás de Andrés. Carlos tamén se moviu, aínda que o xesto non ia por el. Con outro leve movimento de cabeza chamou a Andrés o seu carón. El foi ca súa chulería habitual, pero non tan sobrado como cando falaba con nós. Salva confraternizaba co escuadrón sexy e Carlos miraba o reloxo con tristura. Non se escoitaba o que falaban. Só víamos que Andrés aparentaba tranquilidade aínda que a man nerviosa no peto de atrás do pantalón o delataba. O vello barrigudo facía xestos de berrar, de estar montando unha boa. Os dous escoltas barrigudos estaban atentos á conversa, sen intervir. Nesas estábamos cando de súpeto se encenderon as luces, e todo pareciu máis insignificante. Os guapos non tan guapos, os barrigudos non tan barrigudos, e a saída non tan saída. Achegaronse uns pasos tranquilos e unhas sombras alongadas que viñan cunha calma aterradora. Nos, todos e toda, estábamos quietos, caladas, sen respirar case, esperando que un alien nos devorase en canto pestanexáramos. Que pasa, concellal? Saudou Ramón entrando con calma. Home, o gran traidor, dixo o barrigudo que obviamente era o concellal. A todo e gane concellal, a todo. Respondiu Ramón en plan enigmático. Onde están os cartos? Un non se pode fiar de ninguén, mira, o miña xolla do meu xerro aí, ca cabeza baixa. Dixo o concellal con desprezo. Os cartos están onde estaban, no fondo. Respondiu Ramón. Sí, ó. Oh. Pero ti can crees que son? Un deses madrileños que toreas ti? Teño o camión esperando aí fora E según o Andrés están aquí, ves? Traidores ainos en todas partes Dixo o concellal Ramón, nin se imutou Como se soubese o que tiña? Botaron unhas regueifas máis E ao final o concellal collou o móvil e cun Xa, tiña ali a todo un exército Como ves, non tes moito que facer se non queres que pechemos este chiringuito, vai nos dando a pasta. Dixe o concellal con calma. Non podes pechar o chiringuito, este de costas. Ti non tens nada que dicir. Xa che gustaría ter tanto poder. E xa che dixen que os cartos non están aquí. Insistiu Ramón con seguridade. Andrés mirou no con desconfianza, pero non desconfiando de que a súa estrategia funcionase, senón con desconfianza de que lla xogara e de que efectivamente os cartos non estiveran ali e iso que a clave a tiña el. Ti mesmo, registro o que queiras. Convidou Ramón ao concellal, con tranquilidade, mentras lle indicaba os de seguridade que apartasen. O equipo de seguridade abriu un oco para deixar pasar o exército do concellal, separándonos a Salva e a min. O exército, ante un xesto do concellal, avanzou polo escuro corredor que había detrás de nós. Ramón agardou impasible, mirando ao concellal, retando. Os dous amigos do concellal foron detrás do exército en canto volviu un deles dicir que estaba despexado. E ti non vas? Preguntou Ramón. A ver se non te vas poder fiar deles tampouco. Mira que son moitos a repartir, dixo Andrés. O concellal tratou de manter a calma, pero vese que a cobiza lle puido e botou a andar. Iso sí, con calma. O segredo do poder estaba na calma. Carlos mirou o seu sogro pedindolle permiso para ir con el. Ti, nin te movas, ordeou o concellal. Carlos obedeciu, acabado, sen autoestima. E Ramón estaba tranquilo, sen expresión, vendo como o concellal desaparecía na escuridade. Andrés o seu carón, camán nerviosa aínda no peto de atrás. E todo volviu quedar en silencio. Todo o mundo fora, berrou en baixo Ramón. Os de seguridade agarraronos a Carlos, a Salva e a min e seguimos a Ramón e a Andrés polo que rodera adiante. Fora, agarrábanos unhas lanchas motoras. Ramón estaba de pé, vendo como embarcábamos. Eu seguía o ritmo que nos marcaba a noite, deixándome levar, sen dicir nin palabra, a saber onde íamos, pero tan tranquila. Non fomos lonxe. Deixáronos no porto de orbe sen dar máis explicacións das necesarias. Era o protocolo en caso de civis con moitas papeletas para converterse en reféns. Que non fuxíramos, senón que nos quitaran do medio. Sí, para evitar posibles danos persoais, pero un despacho en toda regra. As motoras pararon a beira do pantalán e baixamos. Carlos Salvo e mais eu primeiro. Mesmo cheguei a pensar que fixaran a viaxe só para tirarnos ali a beira do mar. Ramón e Andrés baixaron despois. Os de seguridade quedaron nas lanchas, impasibles. Bueno, pois aquí acaba todo. Dixo Ramón mirándonos. Ostres, nada persoal, nin emotivo. Xa, dixo Carlos derrotado. Non dixen nada e iso que salva me miraba fixamente empurrándome a falar, pero non falei que se el se poñía profesional e impersoal, eu tamén. E aguantando o tipo despedímonos ali mesmo e así acabou a historia do tesouro, a gaita da conspiración e a Leria de Little Benice. Todo o que tiña que rematar, rematou e punto final de todo. Rematamos? Preguntou Andrés. Non, en realidade non era unha pregunta, era un rematamos deses dos homes cando van de compras ca moza. Ramón volviu mirarnos os tres, dixo un frío adeus ca man e marchou. Subiron as lanchas e perderonse na escuridade da noite, no silencio do mar. A verdade é que non me dou tempo a reaccionar, Salva temía a tormenta e andaba ao abrigo de Carlos. Subimos ao pobo para coller un taxi, que pagou Carlos porque nos, como a sempre, andábamos en un can. No camiño en taxi ata a casa, deille voltas o tema de sacarnos daquela maneira do hangar. Podían polo menos mandarnos cos de seguridade que estaban de moi bober, e Salva xa tiña coñecemento da materia. Non esperaba que aquel fose o final. Cando ía na lancha, quero dicir, non estaba preparada e non soube reaccionar, Unha hostia nos fuciños do correcto Ramón estaría ben. E aínda así, cando o taxi me deixou diante da casa e subín as escaleiras, esperaba a topalo sentado no sofá outra vez. E non, non estaba. A casa estaba en silencio, como estivera antes do breve episodio do tesouro, co ruido intermitente do mar subindo polo sumidoiro. Os días seguintes foron de reasentamento, de marea baixa, de galletiñas saladas e manta no sofá fronte á tele, Paco é Sandra no pequeno, salva e máis eu no grande. Sí, Paco quedou con nós, sen cartos e sen ganancia. O que é o amor? O dos cartos e a ganancia démolo por suposto, como a inocencia, porque preguntar non yo preguntamos. De feito, desde o día da lancha, evitábamos o tema do tesouro ata o punto de nin ver os piratas do Caribe por moi bo que estivase rolando. Nin de ver a illa do tesouro, Por moi boa que fose a banda sonora dos Chieftains De Alicia, Carlos e Andrés Non volvemos a ver máis Non é que os botemos en falta Só é unha simple observación Tampouco volvemos falar dese tema En realidade, no período de readaptación Non falamos moito de nada Eu non quería poñer a Sandra no compromiso de ter que defender a Paco Salva non quería poñer a Paco no compromiso de defender os seus amigos E Sandra, Paco, salva, e todo o bicho que me coñeces un pouco, non quería escoitarme soltar o rollo do tonta, inocente e ilusa do porcos que son os homes do... Diso, en definitiva. Os cartos. Os cartos acabaron onde tiñan que acabar. Porque é ben coñecido o dito de que os cartos chaman os cartos. E nós non tiñamos diso. Ramón tampouco. Pero tiña o que se coñece como posición de poder e poder de negociación. Polo que souben un tempo despois, cando a xenreira xa non tiña efecto, Ramón e Andrés volveron ao hangar e negociaron que o concellal o reparto do tesouro. Non pola boa vontade do concellal, senón pola imposibilidade de salir dali se non chegaba a un acordo. Se non vira lógico que saíran todos a candanós deixando ao concellal e ao seu exército dentro do almacén cos cartos, menos lógico me pareciu ver entrar o concellal con todo o seu exército nun corredor escuro sen deixar ninguén na entrada. Daquela non lle dei máis voltas. Foi despois cando fun necesitando que as cousas cadrasen. Non cadraban. Só poñendo como excusa a coviza, se explicaba. O do concellal, quero dicir. O de Ramón era máis sinxelo. Obviamente, non todas as súas forzas eran as que se vían. A parte de que era unha instalación central, lixeiramente clandestina pero central. O consellar conformou ca cantidade que lle prometeron os da caixa como comisión. Decidiu no así. Preferiu quedar cos cartos e buscar unha mala explicación para non darlle a súa parte ao director da caixa que quedar ben, pero con menos cartos. A explicación que lle dou, como xa podedes imaginar, foi que nos, salva e mais eu, quedaramos cunha porcentaxe polo rescate. O resto que viña sendo unha pasta, repartiron a partes iguais entre Andrés, Alberto e Ramón, que tamén quedaron a gusto, porque Paco, na súa cegueira de amor, chamounos por teléfono para renunciar a súa parte antes de que salva e máis seu lle contáramos a Sandra que só fora un entretemento. Porque non o fora? É porque, ao final, os seus sentimentos eran sinceros de verdade. O único bo que quedou de todo. O único que nos permitía mirar con sorriso as obras de desescombro da zona cero. Das concelladas tampouco se volviu saber nada. Se a súa intención era facerase con Little Benice, fixarano en silencio, porque non se soubo de ningún escándalo, nin a rumoroloxía sequera. E nós víamos como o noso medio de vida se esvaecía mentras as eleccións municipais confirmaban o contento da xente ca recuperación da zona cero para toda a cidadanía. E xa ninguén se lembraba das recuperadoras, nin das tendas centrais, nin os turistas viñan buscando historias de tesouros afundidos, nin festas clandestinas a carón da torre. Sí, cada vez tiña máis a impresión da gran verdade do título aquel de «Ninguén falará de nós cando morramos». Non é que me estivese facendo bella, que sí, nin que vise preto noso final, que non. Só era unha sensación de que non se pode loitar contra a rotación da terra por moito que unha pense que se anda a contra o pode facer. O mar sempre volve o seu. Ou non, porque o mar seguiu no sitio que invadira cando o mar é moto, e dali non se moviu por moita lita e venice que lle construiron en riba e por moitos diques inútiles que trataron de facer. As obras foron lentas, sen pausa, pero lentas. A marea, como digo, non lle puxo fácil. Nos tampouco, polas noites baixábamos a antiga zona cero e boiqueteábamos as máquinas, tontamente, porque de mecánica sabíamos lo xusto para prender a Zodiac, o motor de arrastre e catro cousiñas máis. Facíamos unha resistencia silenciosa. Cando o desescombro se foi achegando ás nosas casas, a resistencia foi menos silenciosa e menos inocente. Iamos o super buscar ovos de oferta para lanzar xesos das máquinas, e nin a policía se atreviu a desaloxarnos. Non contaban canos nosa astucia, que diría o chapulín colorado. A verdade non me extraña, tanto a casa de Salva como a de Sandra tiráranos estando baldeiras. O día aquel do especial maratón de corazón de glamour de cando da boda. Quedáramos toda a noite en vela para non perder detalle e cando volveron a tarde seguinte, o único que atoparon foi unha esplanada de cemento gastado. O primeiro pensei que Salva me vacilaba, porque sabía que había días que soñaba que nos tiraban a casa e que tiñamos que dormir nun escaparate sen persiana. Pero cando me chamou Sandra, toda nerviosa crino, ela non xogaría con semellante cousa. Era unha tía seria, formal, e tiña a Paco chorando histérico por detrás, o que lle daba máis credibilidade. Esa foi a primeira e única batalla que perdemos, o que nos serviu de lección, lección que aprendemos con moito cuidado. Salva, Paco Emma e Maisandra instaláronse no edificio. Fixemos un cadrante de quendas para que en ningún momento o edificio quedase só. E tiñamos unha chamada de emerxencia para que viñese o resto dar apoio. Si, sí, ese edificio que se ve ao final de Little Venice, ese que é tan chulo e original, pero que non pega nada co resto do conxunto arquitectónico, ese, ese é o noso edificio. Tanto apuro tiñan por rematar, e tanta foi a chapa que lles demos que preferiron restaurar o edificio a tiralo. E aínda así tiberon complicado, porque non lles quedou outra que facelo con nós dentro. Nin as forzas de asalto nos deron quitado o que é ter un pouco de dinamita revellida a man. Despois de moitos anos, poidamos dispor de alcantarillado, auga corrente e ascensor. Boa, o do ascensor era unha novidade, igual que o da fachada, toda de de cores vivos facendo un mosaico espectacular. Tan bonito quedou que chegaron a pretender ocupar os baixos e algún dos pisos baldeiros. Sen éxito, claro. Nos baixos puxemos Salva e máis eu un restaurante de filloas para levar. Non era unha fritangada, tiña clase. O que pasa é que non nos daba a gana de aguantar a xente. No outro baixo, Sandra puxo unha librería. Non ganaba tanto como a nós, pero dáballe para vivir e para ler gratis as revistas do corazón. Viramos a ceremonia de inauguración pola televisión, sentadas no meu sofá como adoitábamos facer. Recoñecemos o alcalde, pero a ninguén máis ata facíamos chiste rindo de nós mesmas por vernos envoltas nunha trama como a na que participáramos. Dos cartos que nos pasaran por diante e deixáramos marchar. E de que polo menos descubriramos a nosa vocación oculta de facer filloas. Alguna vez pasou Ramón polo posto acompañado dunha loira que quería parar para mercar algo de comer, aínda que el non lle deixou. Pareciume que era a mesma de todas as veces en anacos que rescataba dos despistes de Paco, souben que volvera para quedar. A loira parecíase perigosamente a aquela de había anos. Pero o que máis me sorprendeu foi que nin me decepcionou, nin me provocou máis sentimento que o de curiosidade por saber que facía na coruña se tiña tanta pasta como debía ter. Imaginei que para disimular, non lle quería preguntar a Paco por non remexer. Os meses pasaron tranquilos e felices, aburridos e monótonos, diría eu. E, aínda que non nosía mal, eu seguía tendo a sensación de que aquelo non podía ser todo. Era unha vida máis cómoda, sen dúbida, pero faltaba aquela emoción da nocturnidade e de atopar algo sorprendente cada día. E, sobre todo, de estar podre de cartos emborrachándome en trayetxé. Sí, desilusión. Iso era o que me invadía de cando en vez. O divorcio ocupaba toda a programación. Pecharamos unha hora antes e Paco pedir a pizza. Estaba se retrasando, pero aínda chegaba dentro do tempo. Se os anuncios aguantaban un pouco, non nos interrompería. Tan impaciente estaba que abrín nada máis escoital o primeiro timbrazo. Deixei a porta aberta e esperei desde a tele con impaciencia. Volveron timbrar e volvín a abrir un pouco máis enfadada desta vez, sobre todo porque o resto estaban tan anchas no sofá e o ali de garda, que era a miña casa e que podían convidar algunha vez a súa, que xa estaba ben, hostia. Nesas estaba preparándolle unha bronca seguramente inmerecida ao repartidor cando do ascensor saí unha parella entrada en idade con pinta de ter moita pasta e cunha desesperación pérfida na mirada que me transportou a outros tempos máis emocionantes. Entraron decididos en esperar el convite e plantaronse diante da tele para captar toda a atención. Detrás delas chegou o repartidor, que se zafou da bronca porque a intriga volara o cabreo de súpeto. Vos so desesas que antes, dixo a muller sen querer falar máis da conta. Extrañounos que alguén lembrase aqueles tempos o pizzeiro estaba atento mentras buscaban as moedas que me tiña que devolver. Queda co cambio, que debe estar ben difícil de atopar. Largo, solteille. Marchou sen moitas ganas. Pechei a porta e puxe o meu tema. Somos esas que antes, dixen con aire misterioso. Notei unha chispa na mirada de salva e outra na da parella visitante. Sabedes que temos denunciado o concello, dixo o homen. E dixo, como se de verdade o tiveramos que saber. Vos saberédelo, insistiu ela. Non pareciu gustarles a nosa ignorancia. Miráronse con desgusto, como se estivesen perdendo o tempo, defraudadas. Pois informáronnos mal, dixo el. Contounos que falaran cun xornalista que non debía ser moi bo, que lle dera o nome de non sei quen que tibera un restaurante nas tendas centrais, que lle dixera doutro que vendía velas, que falou con outra que agora vivía ansada que sabía de... En definitiva, que acabaron chegando a nós. Polo que fomos sacando dunha e doutra, denunciaran ao Concello polos seus dereitos sobre Little venice. Benice. Ao parecer, había uns anos, cando xa estaban instalados e disfrutando da tranquilidade do seu chalé, froito da indemnización polo desaloxo da zona cero, uns amigos seus contáronlles que os do Concello pasaran por alí para que asinasen a renuncia aos posibles dereitos que poidasen ter sobre as súas antigas propiedades da zona cero. Asinaron, claro que asinaron, traían as escrituras e aquel documento trapalleiro que firmaran cando recibiran a compensación económica. Despois souberon que visitaran a todos os seus veciños de antes e acabaron por averiguar que había outras dúas propietarias máis aparte delas as que non contactaran. Tanto lles extrañou que compararon os seus documentos cos dos que asinaran. Viron que aquel documento trapalleiro de cando recibiran a compensación por marchar da zona cero era un simple recibindo os cartos, sen máis. Viron tamén que o documento novo explicaba claramente a renuncia a calquera dereito sobre as antigas propiedades, deixándose en efecto a escritura que obraba en mans do Concello, Ainda que estivese a nome deles. Os vellos veulles a inspiración, algo había que rascar seguro. E aínda que imaginaban que habería algún motivo polo que non contactaran con eles, falaron cun abogado de toda confianza, que viu tallada, sen saber moi ben de que parte, pero que lles dixo que o primeiro que había que facer era poñer unha denuncia contra o Concello por usurpación das súas propiedades. No tempo que tardou o xuizo, averiguaron que o Concello non tiña as súas escrituras, souberon no porque menganita que xogaba o parchís con futanita que tomaba o café con fulanito que coñecía un concellal contoulles que unhas concellalas intentaran quedar con todo presentando as escrituras das propiedades pero que deran reaccionado a tempo porque colleron a lista dos propietarios e fixéronlles firmar a renuncia inutilizando as escrituras que esqueceran pasar a nombre do concello no seu tempo aproveitaron a inocencia dos propietarios e tiveron sorte de que a tivesen. A inocencia, quero dicir. A medida que falaban, íanme reverdecendo as lembranzas ata chegar o momento no que agochei as tres escrituras debaixo do roupeiro do cuarto de baño. E a partir de aí, non fixen máis que intentar poñer cara de disimule para que non se me notara que as tiña e buscar unha boa excusa para ir ao cuarto de baño para asegurarme de que efectivamente estaban ali. Salva notou que me pasaba algo, aínda que non creo que imaginase o que. El pensou que me quería desfacer deles porque me traían malas lembranzas. Xa non queda nada non baixo. Non nos piden que baixemos, non hai nada que facer, dixo Salva. Os vellos decepcionáronse. Decepcionáronse moito sentaron e puxeron unhas caras de tristura que me conmoveron. E o resto tamén. Pedínlle a Sandra que me acompañara ao baño. Estrañoulle. E máis aínda lle estrañou que lle pedira que me axudara a mover o roupeiro con cuidado. E aínda máis que sacara de debaixo as escrituras das que falaban os vellos e que ela pensaba que eran completamente alleas a nós. E iso? Preguntou en voz baixa. Roubeillas oh, a respondinlle. Puxo unha cara de sorpresa alegre, como se por primeira vez crese aquilo que lle dicía de que xa o tiña superado. Vas de dar? Preguntou Sandra. Sí, dixen. Non lles es viches as cariñas? E foi nese momento cando me decatei de que moita mágoa así, pero os vellos paparan a indemnización polo realoxo e nós que fixéramos todo o traballo quedáramos en un can. Igual mellor facemos un trato rectifiquei. Os vellos seguían afligidos. Paco estaba tratando de consolalos e Salva tratando de poñer la orella na tele para que non lle interrompesen o programa. Bueno, a ver, dicen querendo poñer voz amable, ainda que me saíse de xarxento. Aquí teño tres escrituras, pero tamén teño ganas da metade de todo. Miráronse, nin escoitaron o de que quería a metade, nin lembraron que tiñan reuba nin artrose, Ergueronse, puxéronse a darnos bicos a todas, a dicirnos que éramos as súas salvadoras, que xa yo dixeran que tiñamos a fama enganada. Salva mirábame ca mesma cara de sorpresa de Sandra, e con chispa de cobiza que lle entrou o escoitado da metade de todo. Aceptei as mostras de agradecemento sen emocionarme nin abando a la miña postura de sarxento, e, sobre todo, sen soltar as escrituras. Unha vez se lles pasou a euforia, Volví a repetirles o da metade de todo. Non pareció importarles. Fixeron un par de chamadas e en pouco tempo estaba na porta outra vella e unha parella de vellos máis. Non é que lles faltou respeto, é que tiñan uns anos. Volveuse a repetir a escena de agradecementos e salva adiantouseme a insistir no da metade de todo. Fixeron unha última chamada e presentouse o abogado que non se emocionou tanto e insistiu bastante máis que os vellos en que lle deses escrituras. Cousa que non fixen, cousa que os vellos non lles pareciu de todo ben, pero que comprenderon. Cousa que o abogado lle pareciu mal de todo, pero que como salva se o meu carón en plan guerra costas e Paco e Maisandra fixeron outro tanto, e por riba parece ser que tiñamos fama en certos círculos de ser de armas tomar no sentido literal das dúas palabras, aceptou despedíronse amablemente e quedamos no suizo, onde se nos daría a metade de todo. O suizo foi moi tranquilo, por parte do concello viñeran varios abogados, entre eles Carlos, que en canto nos viu baixaron fumes. Incluso lles propuxeron un trato algo favorecedor aos vellos, que por moi favorecedor que fose, nunca sería tanto como a metade de todo o concellal de urbanismo falaba co seu exenro e mirábanos. A él tamén lle baixaran os fumes. E iso que aínda non saíra o tema das escrituras. Cando saíu foi peor. Para eles quero dicir, para nós foi genial. O xuiz obrigou os vellos a devolver a indemnización polo desaloxo. Unha miseria. E o concello a darlles a titularidade do que había nos terreos das escrituras. E a nós, a metade de todo. Unha pasta, pero unha pasta! Había dous hotéis de superluxo e un embarcadeiro con amare e aparcadoiro. Unha pasta! Si, sí, ainda sendo a metade, unha pasta! Sobre todo tendo en conta que non tiveramos ningún gasto, porque a obra a financiara que a financiara, e o subestimou estimou que iso era culpa do Concello por poñerse a obrar sen las cousas en regra. Nin protestaron. Pero un gracias de que só en tres e non todas, como estiveran a piques de ser. Pero non pensedes que se nos subiu a cabeza. Non! Sandra seguiu ca súa librería e con Paco. Tivo un parto múltiple e as criaturiñas corren arriba e baixo polas escaleiras todo o santo día, berrando como as hinchans descontrolados. Sandra e máis eu puxemos unha cadea de restaurantes rápidos de filloas por todo o mundo. El, ca súa parte, mercou un jet privado e non pousou o no chan nin por accidente. Cando non está na súa mansión do Caribe, está na Toscana, e cando non en Kenia. Eu, eu chego tarde ao avión, e que haría canciño enrollase como unha persiana, pero tiña que falar con ela, tiña que convencela de que non saio con ningún actor de ollos azuis, por moito que o digan as súas fontes. O que non sei é de onde sacarían semellante cousa as súas fontes.